Benvidos e benvidas á graduación de sexto de Educación Primaria do CEIP número 1 de TUI. Tomen asento e póñanse cómodos porque a cerimonia está a piques de comezar. Hoxe é un día moi especial. Imos coñecer os nosos graduados e graduadas da man de Chus e Mari. Adiante. Inés Álvarez Vila. Vera Carral Rodríguez. Guillermo Cortegoso Solleiro. Mael Covelo Martínez. Kevin Uriel Domínguez Cardoso. Diego Feijó Pérez. Roque Fernández Varela. Carlota Fontán Davila. Mafalda Fontán Rodríguez. Andrés Limia Mon. Ana Lorenzo Cruces. Rodrigo Martínez de Macedo. Lucas Pereira Solleiro. Lino Pérez Rodríguez. Victoria Rodríguez Urceira. Ariadna Rosada Pérez. Marco San Román Garrido. Isabela Soutelo González. Adrián Michael Silla Amado. Ares Villaverde Garabal. Un fuerte aplauso para los graduados y graduadas de este curso. Hoxe acabades unha etapa maravillosa e pechades un ciclo que probablemente recordaredes toda a vosa vida. Neste centro deixades un millar de recordos, aprendizaxes e amizades, pero é momento de emprender un novo camiño. Para iso, non debedes esquecer a vosa mochila, na que levaredes un voso riso que iluminará ata os días máis escuros. Constancia e esforzo para acadar todas as vosas metas. E moita, moita ilusión, pois é o ingrediente fundamental para emprender calquera aventura. Pero, sobre todo, nunca xamais deixedes de soñar, porque recordade. Moita xente miúda en lugares pequenos, facendo cousas pequenas, pode cambiar o mundo. Por moi lonxe que voedes, esta sempre será a vosa casa.